Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Abrimos a tertulia, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e os que o fan a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. O BNG inicia unha nova era con novo voceiro, o economista Xavier Vence, e con nova executiva e cunha mensaxe clara. O soberanismo é o único camiño para sair da crise económica. No Faladoiro de hoxe toca analizar a folla de ruta que se marcaba o bloque na asemblea que celebrou esta fin de semana en Santiago, un camiño que pro PP supón unha deriva radical que non conduce a ningunha parte. Xavier Vence ponse á fronte do BNG e Manuel Baltar repite como presidente dos populares ourensáns. No congreso de onte non estivo o seu pai, José Luis Baltar, que, como saben, pediu a baixa no partido mentres dura ese proceso aberto contra el por presuntas contratacións a dedo. Falaremos hoxe tamén das primarias consultivas que propón o PSDG para que a militancia diga a quen quere como secretario xeral do partido. De momento, o único aspirante en firme é José Ramón Gómez Besteiro, presidente da Deputación de Lugo, presidente provincial do partido, que esta semana inicia os contactos cas agrupacións locais do PSDG. E todo isto mentres o mundo inteiro está pendente das mensaxes dos primeiros actos do Papa. O pontífice recibía hoxe a presidenta argentina, mañá será entronizado nunha cerimonia na que van estar presentes delegacións de 130 países. Son os temas que temos para hoxe, dos que imos falar cos nosos convidados, o xornalista Javier Carnota. Que tal, Javier? Hola. Benvido un día máis. E dous profesores da Universidade de Santiago que nos surte de tantos tertulianos, a profesora de Dereito Alba Nogueira. Que tal, Alba? Hola, vos. Benvida un día máis. O catedrático de Filosofía Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Hola, que benvido tal? Tamén Gracias. a Faladoiro. E imos xa co primeiro tema, a Asamblea do BNG, da que sae un novo voceiro, Xavier Vence, unha executiva renovada nun 80% e o convencemento de que, ante o ataque dos mercados, hai que defender a soberanía. Nesa aposta pola soberanía, o Bloque quere tender pontes con outras formacións que sexan, iso sí, netamente nacionalistas e que non estean supeditadas a direccións estatais. Eu nesa asamblea desta fin de semana estaba, por suposto, Alba Nogueira, como non podía ser de outro xeito, e quero empezar por ela, preguntándolle precisamente por isto último da soberanía. O BNG di que quere reconectar ca sociedade, pero vais entender esa mensaxe tendo en conta que a sociedade galega non é a catalá e a vasca, que é unha sociedade distinta, que o mellor pode rexeitar esa aposta polo soberanismo, Alba? Imos ver, eu creo que o Bloque que vai facer é un esforzo de convencemento e de pedagogía na sociedade, e non é a catalá ou a vasca, pero tampouco é unha sociedade parva. Eu creo que os galegos e as galegas o que sí que perciben nos últimos tempos é que a perda de soberanía, tanto no plano estatal, con unha serie de medidas de recentralización moi intensas e unha deriva recentralizadora do PP brutal, como a perda de soberanía no plano europeo, perxudica clara e obxectivamente a maior parte dos nosos sectores productivos, non poder decidir sobre a cota láctea, non poder decidir sobre o noso sector bancario, non poder decidir sobre o sector eólico, todo elo por medidas de recentralización ou de decisións que están no plano europeo e nas que o Estado español nos defende. A nosa compañeira Ana Miranda comentaba que a semana pasada, cando ela defendía a cota láctea, falando da reforma da PAC no Parlamento Europeo, os representantes dos dous principais partidos estatais estaban falando da remolacha e do viñedo. Entonces, eso é o que vai trasladar o Bloque á sociedade, que poder decidir nós mesmas sobre os nosos problemas é un factor para poder tirar adiante dos nosos sectores productivos. E temos un exemplo moi claro noutros países que encamiñaron a súa senda de crecimento precisamente nunha reivindicación da soberanía sobre os seus recursos. E, sin ir máis longe, son eses países latinoamericanos, Brasil, Bolivia, moitos outros países, precisamente emprenderon un proceso de adonarse dos seus recursos para poder medrar e crecer. E iso é o que vai trasladarlle o BNG á sociedade. Bueno, pois agora convencida de que o BNG vai acertar con esa mensaxe. A ver, Javier e Marcelino, que pensan? Javier? Bueno, quero dicir que me sorprende a comparación con estos países, porque realmente eu creo que a consecución dun Estado soberano en Galicia mellor sería que fora por os derroteiros diferentes ao que casi veñen marcando en Sudamérica ou as repúblicas bolivarianas. É dicir, non me imagino que ese sexa o camiño
que se estea a buscar ou que se estea a procurar tampouco para... de métodos, en todo caso, nos estamos falando de métodos democráticos para conseguir que a cidadanía perciba que temos un serio problema non decidindo sobre as nosas cousas. As urnas soen ser un camiño, unha porta que lamentablemente, precisamente para que sexa libre, deixa pasar a todo o mundo. E despois como xestionan eles, como a veces se fai unha mala xestión desde dentro, cando as urnas se volven, pois, eso, os primeiros peldaños de... Ali en Italia. En Italia, bueno, en Italia, por exemplo, pois efectivamente eses peligros tamén existen en Europa. Entonces, de volta a Galicia? De volta, non, é que non sairamos de Galicia. Bueno, non sairamos, non. Claro, ese é o problema, é dicir, hai que pensar que unha opción que fai pouco, non hai moito tempo, habíamos, pois, digamos que no entorno do que pode ser un soberanismo que eu agora chamaría máis tranquilo, máis de longo prazo, máis de acadar pois reformas que vayan ampliando a nosa capacidade competencial, pois do estilo do que parece que surde no PNV, donde teñen moitísimo cuidado de que en este momento non se metan no mismo saco co catalanismo de más, non? Pois agora vemos que, eu creo que por unhas circunstancias electorais pois complicadas para moitísimos partidos, menos para o PP, que sacou maioría absoluta, pois nos poden levar a radicalizar posturas en un partido que ten que ser eixo e clave, e creo que debería volver a ser o centro da opción nacionalista con capacidade de entrar no goberno ou de ser goberno en Galicia, non? Eu creo que aí hai que procurar evitar ese tipo de riscos. E eu vexo certa similitude, precisamente por isto que falábamos da situación que vive en este momento o BNG despois das eleccións, que é que, por exemplo, do partido PSDG, non? Tamén o vivira naquel momento do surpaso do bloque, non? En 1998 tamén se vivira aquelo como un gran refundamento, etcétera, e onde recaeu precisamente sobre o liderazgo principal que se buscou naquele momento un cambio absoluto de como funcionaba o Partido Socialista naquele momento, tanto de estrutura como de ideoloxía, non? Pois a mellor este é o papel que lle toca xogar en este momento ao líder escollido polos militantes do Bloque Nacionalista Galego. Xa quere retrucar Alba, pero tes que agardar. A ver, Marcelino, a ver que opina primeiro. Bueno, pois eu distinguiría no que foi a asamblea deste fin de semana o que ten que ver co candidato que agora xa é electo. E do que imos falar tamén, por suposto. E do que imos falar. Pero podes empezar, sí. Co discurso que eu creo que se radicaliza dentro do Bloque Nacionalista Galego, porque efectivamente o candidato escenifica e supón unha renovación moi clara polo seu perfil, por o seu talante, incluso por a súa planta, non? Eu creo que isto tamén importa, inda que sea un aspecto colateral. É unha persona que fala ben, argumenta ben, ten unha boa formación, reúne unha serie de condicións que realmente supón esa renovación necesaria en todos os partidos. Agora ben, o discurso do BNG que apreciamos en multitude de xestos e aspectos que trascenderon desa asamblea é un discurso que se radicalizou. Por unha parte, a UPG conquista máis espacio nesa nova executiva. Por outra parte, non sei se calcularon ben que un partido que aspire a ser unha opción de goberno pois debe tentar captar electorado e tentar captar un espacio de certa centralidade. E eu o que vin foi signos de radicalidade, esa defensa do soberanismo ou da independencia, a presencia de Bildu e o alegato que se fixo ali de Arnaldo Tegui, en fin, toda unha serie de manifestacións que eu creo que é un erro garrafal, non? E que, desde logo, un partido ou unha agrupación como o Bloque Nacionalista Galego que pretenda a unificación e, desde logo, abranguer a máis votantes, desde logo, debería ter un discurso bastante máis aberto e menos radical, pero bueno, é un pouco a contradición que vin este fin de semana. Non concorda contigo para nada, Alba, non digo polas caras que poñías. No, simplemente decir que eu creo que hai lecturas bastante interesadas e tamén tiñamos que poñernos un pouco en relación co que está pasando na sociedade e quen está, eu creo que radicalizando posturas e levando e tensando a corda hasta extremos, eu creo que difíciles de soster é o Partido Popular.
Unha das cousas que se decía onte no discurso de peche da Asamblea é que non sendo unha forza autonomista o BNG, porque nunca foi, e no seu nome chamase Bloque Nacionalista Galego, seguramente foi a forza que actuou con máis lealdade no sentido de defensa das institucións propias e de defensa das competencias propias de Galicia. Pero hai un momento en que o Partido Popular rompe a baralla facendo un proceso de recentralización enorme no último ano a través por enriba de reales decretos leis, é dicir, de normas con un sometemento, con un control democrático bastante diluído, porque o control parlamentario pois, é moito máis fugaz, e se adoptan medidas que agreden directamente aos galegos e as galegas. Se fai unha nova norma de horarios comerciais que favorece as grandes superficies e perxudica ao pequeno comercio limitando as competencias autonómicas. Se desmantela o sector bancario e as competencias autonómicas que existían no Estatuto, por exemplo, en materia de caixas de aforros. Se desmantela o sector eólico por recentralización de decisións, é dicir, esa é unha competencia autonómica que por normas estatais pasan a estar no Estado. Hai unha lei de unidade de mercado que vai favorecer que as autorizacións de todo tipo de actividades, se dean onde se dean, podan funcionar no resto do Estado, de maneira que o condicionamento a requisitos propios para defender os consumidores, o medio ambiente, vai estar moi limitado. É dicir, hai un proceso intensísimo de recentralización, de radicalización do centralismo por parte do Partido Popular e frente a iso o BNG considera que xa non é o momento de seguir defendendo simplemente unha pequena, un porcentaxe máis grande de competencias, que é hora de reformular as reglas de xogo. Se alguén rompe a baralla, outros temos que defender a capacidade da nosa cidadanía e os dereitos dos nosos cidadáns a vivir nun país onde haxa postos de traballo, onde os seus sectores productivos podan estar gobernados desde nós. Entón, ese é un pouco o discurso. Non hai tal radicalidade. Se lle queremos chamar radicalidade a defender os intereses da nosa cidadanía, eso sí que está claro, o BNG vai estar aí como levan moitos anos, e despois se se ve onde está a xente do BNG e onde están os outros, veremos que o BNG pois, está nos movimentos sociais defendendo a sanidade pública, o ensino público, nas preferentes. Efectivamente, hai radicalidade na defensa dos intereses da xente. Bueno, falaba antes Marcelino de acerto na elección do voceiro, desacerto na mensaxe, agora lle respondía a Alba, pero Javier, sobre a elección do voceiro, o perfil de Xavier Vence, pareceche acertado, pode sumar, vamos, a ser Lamento que se sean eses os obxectivos que lle correspondan, porque eu esperaba outros obxectivos para o Bloque. É dicir, e incluso vía que o perfil de Xavier, pois, é dicir, eu vexo que hai un camiño mal escollido, lamentablemente. Creo que ademais a sociedade o dixo nas últimas eleccións. É dicir, aquí esta radicalidade que vemos agora do Partido Popular a fai con a maioría absoluta acadada primeiro porque fallaron os resortes da socialdemocracia. É dicir, nun momento determinado tampouco se tomou un bo camiño e de repente a sociedade desconfiou daqueles que podían ofrecerlle pola esquerda as solucións a todos eses problemas. Por que? Porque fallou o sistema. Ou desconfiou daqueles que non souberon defender os seus perfis, porque probablemente eu creo que un dos problemas, eu creo que tanto PSOE como Bloque pagan do bipartito non terse gabado suficientemente dos seus logros. De acordo. Ese é o problema, eu creo que non é outro. Pero non pode ser todo unha cuestión de imaxe. Non é de imaxe, os logros, estou che dicindo, non é unha cuestión de imaxe. Pero non é unha cuestión de quizá non saber vendelo, creo que hai algo máis, é dicir, a xente non o percibiu en todo o noso contorno, é dicir, non o percibiu en España, non o percibiu en Europa, estamos sumidos neste momento nunha hexemonía das forzas de dereita, prácticamente, bueno, pois hai feitos illados, pero neste momento que manexan, que teñan a sartén polo mango, son as forzas conservadoras. Logo, por algo ten que ser, é dicir, en algo se fallou cando se teñen conseguido os maiores avances a nivel de políticas sociais, incluso se conseguira un nivel de benestar moi adecuado. A solución non creo que pode haber por rachar co Estado, senón en recuperar unha tendencia de ofrecerlle aos cidadáns solucións nese camiño, nesa recuperación do benestar que non estean
que non teñan un coste como os que nos está a pedir en este momento a dereita. Que nese camiño está Benegar, Non o sei. Nese camiño, claramente. Eu creo que nese camiño que se souberon subir a burra, sinceramente, dese camiño rapidamente, e ademais eu creo que un acerto electoral importante, foron aqueles que nunca tiveron que demostralo gobernando, no de ofrecer as solucións á son sociedade. os que están en este momento en AGE. E que eu creo que aí é onde está en este momento, onde se xoga todo o cotarro, non en ver quen é máis soberanista que quen, sino quen é capaz de ofrecer dentro dos partidos que en este momento teñen que conformar unha alternativa ao PP en Galicia, decir, bueno, señores, vamos a facer isto, vamos a facelo ben, e como contraste está precisamente eses anos nos que se gobernou, donde a dereita, ademais, se encargou de decirlo, ainda o dios, ainda existe un bipartito despois de casi 8 anos, a cosa sigue sendo a referencia. O sea, algo debió ser unha convulsión social eses 4 anos nos 30 de democracia, porque sempre hai unha referencia hacia eles. Bueno, pois, volver a esa senda, eu creo que é casi tan importante, ou estará tan valorado para a sociedade, como esa reivindicación que pode ser en calquer momento, por motivos electorais a veces, exacerbada, da soberanía, non? Alba, agora, sí, pero Marcelino logo engadiría un comentario o que decía Alba. Eu creo que o que foi o tempo de goberno do Partido Popular en Galicia é, desde o meu punto de vista, bastante incuestionable que se foron conquistando cotas de autogoberno importante, no que ten que ver con transferencias, no que ten que ver de situar a Galicia como unha autonomía con personalidade de seu. Outra cousa é que ese autogoberno que defende o Partido Popular en Galicia, e eu, o Partido Popular en Galicia, non o vexo un partido centralista, sinceramente. Primeiro, porque xa desde o principio optou por manter esa personalidade, incluso pensar en referentes intelectuais como é o caso de Alfredo Brañas, que é un pensador do século XIX, pai do racionalismo, que abogaba xa no século XIX por a descentralización, e o partido defineuse como un partido galeguista, lles guste ou non os do BNG. O galeguismo histórico é unha forma de pensar, de sentir Galicia, que o PP de Galicia asumeu como súa. Polo tanto, eu distinguiría o que unha defensa a ultranza que se fixo desde o Partido Popular en Galicia e desde o goberno do Partido Popular do autogoberno frente ao soberanismo. Desde logo o soberanismo non o comparte o Partido Popular, non o comparte a maioría dos cidadáns, que acaba hai pouco tempo de expresarse nas urnas e que lle deu unha nova maioría popular, unha nova maioría electoral ao Partido Popular, incluso aumentada en número de diputados, e desde ese autogoberno eu creo que se poden e se deben defender, como se está a facer, os intereses de Galicia. Eu creo que radicalizar a defensa dos intereses, sí, radicalizar unha posición que non comparte a inmensa maioría dos cidadáns galegos, penso que é unha estrategia errada, porque calquer partido debe ser un partido que aposte por ser un partido de goberno. E o Bloque vexo claramente orientado cara á marginalidade. Agora ben, decía ao principio, o candidato un pouco cumple o perfil. O que pasa é que, claro, ten moitos desafíos. O primeiro é este, ser capaz de conciliar un discurso radicalizado con unha personalidade bastante máis aberta e, por outra parte, reunificar o nacionalismo e pechar as feridas internas, porque hai poucos días que se acaba de despedir Carlos Aymerich. Carlos Aymerich representaba un pouco o símbolo de que é posible convivir dentro do BNG. A mensaxe que chega á sociedade é que dentro do BNG non hai sitio para todos os nacionalistas. Esa é a mensaxe da fuxida de Carlos Aymerich. A ver, fuxida non, Carlos Aymerich sigue no BNG e o explicitou non unha, sino moitas veces que Carlos Aymerich, digamos, dá un paso atrás, levaba, pois non sei se 2 legislaturas no Parlamento do Estado e 2 ou 3 no Parlamento Galego e dá un paso atrás, pero Carlos Aymerich sigue no BNG e de todos os xeitos... Seguro que é doloroso para él. Supoño que sí, que é unha decisión difícil, pero en todo caso é unha decisión súa, persoal. Pero a cuestión é, onte eu creo que o que foi claro é que sí que había unha armonía e un clima de entendimento interno e de xuntar forzas para o camiño que se aveciña, que non é un camiño, digamos, que remate mañán. O BNG non está dicindo que vaya mañán a facer nada extraño, di que vai a
intentar convencer aos galegos e galegas que o normal nun partido nacionalista que a mellor forma de estar e gobernarnos a nos mesmas con todas as consecuencias. Ti decías, crees que o Partido Popular ten un perfil galego? Eu discrepo bastante rotundamente e máis nos últimos tempos. Sin ir máis longe, a semana pasada o presidente Feijóo iba a Madrid a mendigar diante de Rajoy a ver si, digamos, pon freo á reforma local, unha reforma local que o que pretende é que desde Madrid deciden como é a nosa planta territorial, reforza as diputacións, obriga aos concellos a suprimir os servizos municipais sociais, porque lle retira as competencias nesa materia. Si eso non é recentralizar e o Partido Popular de Galicia non acepta que desde Madrid decidan sobre a nosa estrutura territorial, sobre si un concello debe ter un servizo de acollida a mulleres maltratadas ou un servizo de atención a persoas en situación de risco de exclusión social, porque se lle nega, se eso non é recentralizar, pois bueno, se non agachou a cabeza no caso das caixas de aforros, se non agachou a cabeza no desmantelamento do sector eólico, que cantas veces foi guerra a suplicar a Madrid, e así nos vai o país, porque esos son moitos postos de traballo, todas esas cuestións. A ver, rapidamente, que estamos xa pechando. Javier, cousas que queden por apuntar. Simplemente, decir, eu creo que as competencias do que falaba, non, dese incremento das competencias ao longo dos anos en que gobernou o Partido Popular, moito foi porque prácticamente só gobernou o Partido Popular, a excepción de dos períodos moi breves, non? Pero ademais deso, eu creo que sí que, mentres que Fraga fixo algo nese sentido por aumentar a súa cota persoal de decisión contra gobernos socialistas en Madrid. Eu creo que non había en ningún momento unha galeguidade manifesta ou un intento de acadar máis cotas de soberanía, senón que precisamente se lle daba un maior manexo de poder desde aquí. Agora mesmo eu creo que desde que Feijóo pois sona como futuro rei dos romanos, pois a cousa a verdade é que nos deixa un poquinho nunha situación un poquinho máis resbalosa, non? E se vai vendo como pouco a pouco se vai perdendo folle no que é o sentido de pedir maiores competencias ou de poder discrepar do que é o goberno de Rajoy, non? Que tampouco nos está traendo grandes cousas. De todos os xeitos, eu volvo ao que dixen ao principio, decir, certas similitudes con aquela reforma que se fixera do PSG buscando unha persoa con un perfil que pode ser amable para a sociedade, que pode tender canles de diálogo con moitísimos sectores, con un abano de sectores que a mellor con outras persoas con un perfil máis radical, pois a mellor non terían a ben, non? Ou non encontrarían camiños de entendemento fáciles. Lástima que polo que vamos vendo do que é o ideario que triunfa, pois a mellor se parta de posicións extremadamente radicais para facer achegamentos cara a unha xuntanza de todas as forzas nacionalistas, non? Que eu creo que podría ser interesante tamén para o país, non? Dispor dunha voz única de diálogo con un sector nacionalista que, desde logo, claro, sigo falando... Ese foi un dos principais obxectivos apuntados e... Tampouco semella que vai ser doado. Non é doado, pero en todo caso non... Será cada vez máis difícil se non se vai radicalizando cara ao soberanismo. Se o soberanismo é a bandeira que se vai enarbolar de entrada, o sea, o principio básico do que partan todas as demais ideas, pois eu creo que vai ser máis difícil de explicar a sociedade, ou que a sociedade o comprenda dunha maneira máis doada, non? A ver, mensaxes que queden, que temos que ir a min fai moita gracia cando Alba fala do bo ambiente da Asamblea, que ten que haber bo ambiente por forza, porque boa parte das voces disidentes do BNG están fora. Eso é absoluta mentira. Xosé Manuel Beiras está fora. Hoxe en día, no BNG, a maior parte da militancia é militancia independente. Entón, son... Si o que se considera, como a ti, por exemplo. Efectivamente, se considera, e hoxe en día na executiva, aproximadamente, non sei, a máis da mitade da executiva é xente non organizada. Bueno, eu de alguna forma expreso o que percibo desde fora, e o que percibo é que unha parte moi significativa, moi coñecida e moi apreciada de persoas que estaban dentro do BNG agora están fora. Por outra parte, ti dis que hai bo ambiente. Unha das conclusións que había onte era precisamente dar pasos para cambiar esa situación. En todo caso,
Quer dicir, que a cordialidade existe e incluso a amistade persoal existe con moita desa xente que non está no BNG, que forma parte da base social do nacionalismo e que é evidente que, digamos, foi unha das conclusións que houve onte. Intentar buscar... Insisto, hai bo ambiente porque estades os da corda, porque os que De que pensaban... corda? De que corda? Eu non sou de ningunha corda, a miña corda sou eu. Os que pensaban distinto, boa parte deles... A distinto a que? Distinto a que? Pois distinto a línea UPG, eu nunca funda UPG na miña vida. Bueno, boa parte das persoas que estaban dentro agora están fora. No, boa parte non, perdoa. Boa parte das persoas non. Mira, Alba, dixen antes que persoas moi significativas están fora. Caso de Xosé Manuel Beiras. Ou non era do BNG Xosé Manuel Beiras. Sí, pero eu non che digo eso, digo que o BNG, claro, que tendes o ambiente, que tendes paz e a paz dos cementerios, porque os disidentes ou ben cortan a cabeza ou ben marchan. Menuda paz, non? E por outra parte... Eu nunca fun nunha lista mayoritaria das que gañou en ningunha asamblea e sigo no BNG e fun sempre nas da minoría, das que perdeu en todas as asambleas. E por outra parte, eso de que o presidente da Xunta vaya a mendigar o presidente do Goberno de España, eu creo que hai xa despois de 30 e pico de anos de autonomía, hai unha certa normalidade institucional para que un presidente dunha autonomía teña periódicamente, ou cando o acorden, unha reunión co presidente. Unha vez que teñen aprobado o proxecto de lei. Agardamos, que senón non deixamos que Marcelino remate, por favor, é que estás poñendo complicado, dende o cariño, digo yo. A ver... Simplemente indicar isto, forma parte da normalidade institucional e aí, polo que soubemos pola rolda de prensa posterior ao encontro, tratáronse unha mancha de temas, non se tratou un monotema. E iso teno feito en distintos momentos. Eu quero citar simplemente a modo de exemplo que nunha ocasión mesmo chegou a acompañar nunha visita oficial a México o presidente de España para conquistar contratos para o naval galego, etc. Así debe ser, facer sinerxia co goberno de España para que Galicia saia gañando, esa é un pouco a idea. Pouco oportuno falar de Pemex. Pero, en todo caso... E non podemos entrar aí, que non hai tempo. Moi breve, queremos ir a publicidade. Un exemplo concreto, se Feijóo algunha influencia tuvera no goberno do Estado, non estaba o anteproxecto de lei de reforma de bases de réximen local nos termos no que está e non tiña que ir a semana pasada a suplicar que non vaya como vai. Se tuvera algún poder de influencia, ese borrador que xa vai na quinta versión tería influído en algún momento anterior. En fin, eu xa digoche que discrepo porque forma parte de unha forma de traballar distinta e dunha normalidade institucional que deben ter os gobernos autonómicos co goberno do Estado. E aí tratáronse moitos temas, obviamente. Hoxe discrepades moito, veremos na segunda parte se seguides discrepando tanto cando empecemos a falar dos socialistas galegos, tamén algo dos populares. Facemos un pequeno descanso, collemos folgo, facemos as paces porque houve un pouco de tensión, pero tamén está ben de cando en vez no faladoiro e volvemos de contado.